Esta semana tenemos un programa de lo más entretenido en el que habrá tiempo para escuchar corales, gaiteiros, algo de poesía y, por supuesto, bandas de música. Y es que estuvimos en Fragoselo, en el quinto festival de bandas que, organizado por la Unión Musical de Coruxo, congregó a cientos de personas para disfrutar del buen hacer de las bandas de Matamao, Rosal y la anfitriona, con la que cerraremos el programa. Pero antes compartiremos el homenaje que en las calles del Casco Bello se rindió a la figura de Rosalía, siglo y medio después de la edición de Cantares Gallegos. Hablando de homenajes, no nos quisimos perder el que un montón de grupos de baile y gaitas brindaron a Rafael Silveira, Silveiriña, en el Centro Cultural de Becerreira. En Beade nos adelantan buena parte del programa de la 28ª edición de la Fiesta de la Cereza, que se celebra durante los próximos días, y en Valladares disfrutamos de las interpretaciones de las corales Novos Bardos de Ofreixo y de la formación del Centro Cultural y Veciñal. Lo dicho, tenemos pocos temas, pero todos muy interesantes. Non che digo nada, pero vaya. Pasan aquesta vida cousiñas tan extrañas, tan raros feitos vense neste mundo de trampa, tantos milagres bellos, tan novas ensinanzas e tan revoltos allos con nome de ensaladas, que non che digo nada, pero vaya. Canta se queres, rapaza do demo, canta se queres, dareiche un mantelo. Canta se queres na lingua que eu falo, dareiche un mantelo, dareiche un refaixo. Co son da gaitiña, co son da pandeira, che pido que cantes, rapaza morena. Co son da gaitiña, co son do tambor, che pido que cantes, neniña, por Dios. Eu cantar, cantar, cantei. A gracia non era moita, que nunca, de non me pesa, funeu, neniña graciosa. Cantei como máis sabía, dándolle reviravoltas. Calfán, aqués que non saben directamente unha cousa, pero dempois pasé niño e un pouco máis alto agora. Previsto inicialmente para o Día das Letras Galegas e cancelado por culpa da choiva daquela mañán, o derradeiro fin de semana o Mundo da Cultura brindou a súa homenaxe á figura de Rosalía de Castro nas rúas do Casco Bello da nosa cidade. Esta vez sí, baixo un fermoso sol de primavera, os veciños do Centro Histórico Vigués poideron confeccionar un tapiz de froles que adornou o chan da Rúa Real, onde fai 150 anos se publicou Cantares Gallegos. Xentes de todas as idades lembraron a obra de Rosalía e a súa importancia para o desenvolvimento da cultura e a sociedade galega, cunha escolma de poemas, músicas e bailes que foi seguida con certo asombro por unha morea de turistas con cara despistada desembarcados na maña dominical dun deses grandes buques de recreo que acostumbran a recalar no Porto Vigués. Por fin pudemos celebrar un día moi especial de Rosalía Castro no Casco Bello, porque, como ben di o seu poema, logrou que a noite, que ese mal tempo, que ese inverno fuxira e que hoxe abrira unha alborada soleada para poder rendirlle homenaxe e para poder celebrar todos o que nos une, que é o país que renace cando ela escribe Cantares Gallegos e que os e que se publican, que se editan en esta Rúa Real na imprenta de Compañel hai 150 anos. Unha Rúa Real con alfombras de froles, moita xente, gaiteiros, poemas, moi bonito. Sí, é unha oportunidade para celebrar e para pensar en poder facelo mellor en outras edicións, en outras ocasións. O traballo en equipo de xente vida de outras parroquias de Vigo, a xente que se uniu do Casco Bello, permitiu confeccionar unha pequena alfombra, pero eso tamén nos invita a facer moitas máis cousas xuntos e podemos, intentaremos pensalas e facelas no futuro. Rosalía de Castro, Cantares Gallegos, 150 años, sigue vixente. Rosalía de Castro está vixente máis que nunca. Ela é a guía espiritual de un país, Galiza, que en este momento, como todos os demais, está a pasar mal. E é a poeta do pobo, é a poeta que, a partir das coplas, das cantigas do pobo, ela construye esa poesía para a súa defensa, para falar en nome do pobo e para denunciar a situación que padecía.
para a Fundación Rosalía Castro, que significa este día? Home, un día grande, un día enorme, porque a Fundación pretendeu este ano colocar a Vigo no mapa cultural de Galicia a través da exposición que se está facendo aquí na Fundación Barrié, en este acto que é un acto popular, un acto cívico, na que, no que a Fundación quixo implicar a Federación de Asociacións Eduardo Chao ou a Asociación do Casco Vello. Entón, a resposta cívica de Vigo foi extraordinaria, encher de flores, de poesía e música o Casco Vello de Vigo nesta mañá de domingo. Foi un xesto extraordinario. Ademais, ver os rapaces, os mozos, a mocidade traballando ás 8 da mañá, xa que podían normalmente, pois xa se sabe, non? Pero a resposta de Vigo foi superior ao que pretendía a Fundación. Eu son presidente da Fundación, pero tamén son algo vigués, non? Para min foi como vigués unha honra estar ao lado do povo de Vigo homenaxeando a Rosalía de Castro 150 anos despois. O Cantares Gallegos que se fixo aquí nunha imprenta, sí, da Calle Real. Efectivamente, naceu aquí en Cantares Gallegos. Ese perfume que naceu hai 150 anos reeditouse hoxe a alfombra, reeditouse tamén ese proxecto de alegría e esperanza escribindo os versos da Alborada pola Rúa Real abaixo. É dicir, hai que situar a Vigo onde se merece. Vigo foi a capital onde naceu Cantares Gallegos, onde Rosalía deu a coñecer a súa obra, e a capital tamén editorial, a capital do libro, que continúa hoxe sendo, non? Pois moitísimas gracias pola súa laboura. A vos, moitísimas gracias. No salón multiusos do Centro Cultural de Becerreira en Cabral para asistir a homenaxe que unha morea de amigos e coñecidos rendiron a Rafael Silveira Fernández, Silveiriña. Promovido por Lume de Candela, neste acto cheo de agarimo participaron grupos como Fume de Carozo, Froles Novas, Os da Curva, Os Ondas Chedas e outros chegados dende diversas parroquias de Vigo e ata de Vilaboa ou Boiro. Agonecei, naceu unha idea de facer unha homenaxe a un compañero noso que leva toda a vida, 71 anos, e leva desde pequeniño tocando, pois decidín facer un homenaxe ao que en vida antes que morto, non? Madriña, ademais, isa parte boa, non? Claro, é que todo o mundo decía, que lle pasou a este home, que lle pasou a este home, morreu? Non, non morreu, que pasa que os homenaxes hai que facelos en vida. É máis bonito, polo menos cando disfrute. Xuntade vos aquí unha morea de xente para facerlle un homenaxe. Sí, somos cinco grupos, uns cuantos os levo eu, outros son compañeros meus. Decidimos juntarnos todos aquí sin ánimo de lucro ni nada para facerlle pasar unha tarde interesante. Que grupo sodes? Somos o grupo Lume de Candela, de Bembrive. Tamén levo Veñigos de Paredes, Vilaboa, estado de grupos de folclórico de Boiro, están grupos Ondas Chedas e os da casa de aquí do Centro Cultural da Becerreira, Fume de Carozo. Unha cousa que sorprende, non? Que moitos de vos desde Bembrive acabades facendo a homenaxe aquí. Ele é daqui, é socio daqui, naceu aquí, entón... É mellor que en casa. Que en casa, en ningún lado. Hombre, xa que eu non contaba eu é que me fixeran... O sea, que me fixeran este homenaje, pero bueno, o sea, que se o merezo, o sea que merecido será. Cando tanta xente xuntas un sitio como este. Sí, eu que que estaban a esperar a que me operaran, o sea, porque estaba operado dunha cadera, o sea, que me operaron de outra, entonces, o sea, que mandaban sempre con conto e os compañeros e o grupo a dicirme, "Oye, mira, a ver cando te operan, a ver cando te operan que, o sea, que temos varias actuacións aí e tal." Sin de hombre, pois cando me operen, pois oye, o sea que aquí me tedes como compañeiros. Entonces, o sea que a pouco tempo de me operar, o sea que andaba cunha muleta xa,
E me dixeron, bueno, mira, te vamos a facer un homenaje, pero, o sea, non me dixeron nada máis. Eu, o sea, como son socio daqui, o sea, que hai moitos anos, e lle dixen, bueno, e todos, o sea, me dixeron, bueno, pero, o sea, que non te podrás, o sea, que malo, e tal, e dixen, no, hombre, no, o sea, en que non estou acostumbrado a estas cousas e tal, e nada máis. É máis bonito que a un lle fagan un homenaxe polo seu traballo, pola súa labor, ou saber que ten unha morea de amigos? Hombre, pois sí, sí, o sea que eu xa estuven aquí, o sea, bueno, o sea que eu, o sea, xa empecé xa con 14 anos, o sea, porque, o sea, parte da miña familia, o sea que toda era xeiteira, o sea que me meteu, pois, o sea que eu vicio do corpo, pois foi un tío meu, o sea que un padriño, e despois, o sea que de ter, pois, o padriño, o sea que meu pai, entonces, o sea que montaron, o sea que antiguamente era o grupo Os Tolins, e despois, o sea, algunha xente se marchou para fora e tal, e despois ao final de meu padriño dixo, bueno, pois vamos a dar outro nombre, outro grupo. Entón, foi cando se montaron os Alegres de Cabral. Despois, con 18 anos, o sea, marcheime para Mile, bueno, o sea, que fui un voluntario, despois, o sea, que estuve, o sea, que nos tranquilos, o sea, que é de San Juan do Monte, 12 anos casi, despois, o sea, que estuve nunha murga, despois, o sea, en os terribles de Porriño, despois estuve na Asociación de Veciños de Lavadores. Vamos, que recorreu todas, hombre, non lle quedou ninguna, sí. Entonces, despois, a quedarme viuda e tal, o sea que fomos a visitar, o sea, con uns amigos e tal, o sea, que agora o que lle chaman el lume de candela. E así foi a miña vida. Entonces, o sea, que eu non contaba eu, o sea, que me fixeran esta homenaje, pero bueno. Será porque o merece, de verdade. Hombre, sí, o sea, que a verdad, o sea, que en este mundo, o sea, que o ser é malo, o sea, que non se logra nada. Entonces, o sea, que veñen, oye, Silveira, mira, estar desocupado, o sea, que podes vir a botar unha man e tal, eu encantado, o sea, sempre con meu, o sea, sempre que o grupo meu, pois, o sea, que non estea ocupado. É así, o sea, que así foi a vida. E entonces, o sea, que eu non contaba con este rollo que me fixeran aquí. En calquera caso, noraboa, e a gracias. Seguir disfrutando. Hombre, sí, pois, moitas gracias,
de solo unos días para el inicio del programa de actividades, la 28ª edición de la Fiesta de la Cereza de Beade toma forma en la sede vecinal de la parroquia con la exposición de los carteles con los que los más pequeños llenan de colorido un evento que se supera cada año. Y es que más allá de la celebración del Día Grande de la Fiesta, prevista para el domingo día 9, durante toda la semana tendrán lugar actividades didácticas, deportivas y culturales destinadas a la participación de vecinos de todas las edades que desde la organización vecinal llevan meses planificando con especial mimo. Bueno, digamos que como tiempo apremia, estamos dando esos últimos retoques que siempre surden por alguna actuación que contabas, que cambian los programas, que no encaixan los horarios que tenías previsto para ellos. Y este lunes contamos con que podamos apechar definitivamente el programa, que son 9 días de programación. 9 días, ¿cantos kilos de cerezas habrá? Uy, esto va a ser problemático este año. Nos imaginamos que a nivel climatológico, como xa sabedes, foi unha primavera totalmente antagónica para as cereixas. Sabemos que algunhas das maduracións tardías pois lograron salvar de momento o que é o proceso, pero claro, estamos vendo agora, hoxe mesmo, neve en Manzaneda, temperaturas de 8 ou 7 grados, que isto non é normal para o mes de maio, e bueno, pois son factores que ao final supoño que nos influirán un pouco negativamente na existencia. De todos os xeitos, bueno, pois supoñemos que con un 70% baseado na parte cultural e un 30% baseado na parte culinaria, pois trataremos de darlle o realce que a Festa da Cereixa pois ten gañado ao longo xa destes 28 edicións. 28 edicións que xa habrá visto de todo. Hai algunha novidade ou digamos que traballade sobre o mesmo doutros anos? Traballamos na base, sempre foi o obxectivo da Festa da Cereixa abrir un abano de posibilidades culturais na que todo o mundo teña a súa cabida e o seu espazo que diga, pois, a mí me gusta a música de coral, a mí me gusta a música de banda, a mí me gusta a música folk, a mí me gusta a música popular. E nos tratamos de abrangar todo isto dentro do que é o programa. Novedades este ano, pois temos unha demostración de Benigno Campos que nos fará unha demostración das del de cociña. Temos a Manuel Manquiña, que ven exclusiva con Hollenbach, coas clínicas Hollenbach, nos fará, digamos, unha especie de espectáculo show dos que nos ten acostumados. E, bueno, pois, como sempre, eu, personalmente, eu teño a miña espiña no pregón, que estamos convencidos de que este ano Ledicia Costas nos vai dar un pregón cheo de emoción, cheo de cariño e de tenrura, porque, ademais, a ela lle ata unha pequena historia da súa vida a Beade. E nesa actuación que temos tamén no acto central, ás 12:30 da mañá no auditorio, na que as hermanas Riobó, penso e eu teño así a fe posta en que nos van a facer un recital sencillamente extraordinario. E os nenos tamén teñen un papel moi importante, o digo por todos os cartéis, estamos aquí con importantísimo, xa o vedes, nos agradecidísimos todos os anos. O neno solo hai que poñerlle o material diante, o resto fai el, e o neno participa en todo o que os maiores os incentivemos e dá gusto con eles. Para eles temos a Festa da Escuma o día 1, no primeiro sábado da festa, como sempre. O día 2 pola mañán, pois os máis atléticos discurrirán polas rúas de Beade no segundo cross desta tempada, xa é o 7º ou 8º na historia da Cereixa, que vamos a desenvolver polas rúas de Beade. Tamén haberá este ano por retomamos a carreira de absolutos, de adultos, e bueno, pois agardamos que eles teñan tamén o protagonismo. Para eles tamén son actividades que temos ao longo da semana, actividades infantís baseadas no audiovisual, na plástica e nos xogos. Entón, canta xente levades traballando canto tempo para que esta festa pois a poda ver todo o mundo? Moita xente pensa
que esta festa se fai dende esta semana ata o día 9 de xuño en que remata. Podo xa asegurar que esta festa é a coa reunión xuntanza que temos o luns, debe ser a décima ou décimo segunda reunión que temos exclusivamente para a programación da Cereixa, porque comenzamos aló polo mes de xaneiro, e desde o mes de xaneiro ata aquí pois tes que ir pechando todo o que non te podes imaginar, porque tamén están as invitacións ao xantar colectivo de catering, as autoridades, todos os visitantes, programar e coordinar as carpas e os horarios, en fin, moito traballo. No obstante, somos perto de 35 persoas na directiva, e cando chega a festa da Cereixa acostumamos a ser casi 50 persoas traballando. Sencillamente, o que queremos é que nadie, na medida do posible, se vaya descontento. Somos humans, temos erros, pero tratamos de ter os menos posibles. Las dos corales de Valladares compartieron el escenario del Centro Cultural de la Parroquia en un concierto que supuso el debut de la formación de Ofreixo en el estupendo auditorio de sus vecinos. Ambas corales premiaron al público con un repertorio capaz de satisfacer las expectativas del melómano más exigente y de quienes únicamente aspiran a pasar un rato agradable escuchando notables interpretaciones de populares temas que con los años han adquirido la categoría de inmortales.
Marco del Torreiro de San Sebastián, en lo alto de Fragoselo y con la Ría de Vigo a los pies, tuvo lugar el pasado fin de semana el quinto festival de bandas que organiza la Unión Musical de Coruxo. Tres formaciones mostraron su buen hacer sobre este vetusto escenario. Abrió el programa la Atlántida de Matama bajo un sol de justicia y cuando le llegó el turno a la agrupación musical de Orrosal, la tarde amenazó con descargar un chaparrón que afortunadamente no cayó sobre el público que eligió pasar el domingo escuchando música antes que quedarse delante de la tele angustiado por el futuro del Celta en su visita a Valladolid. El festival lo cerró la banda anfitriona, con cuyo presidente aprovechamos para charlar durante unos instantes. Tuvimos suerte este año que fixo bo tempo, o ano pasado nos choveu, en fin, estamos contentos que así pase o día. Cas vistas que se poden admirar dende este torreiro. Bueno, de vistas xa non quero falar porque aquí xa eso xa se mira. É como unha película, non? Vostede mira a ría dende aquí con a música que está soando. Hombre, esa é maravilla, é maravilla. Se pasar unha tarde aquí estupenda. O que lle gusta a música, mellor cuadro que este imposible. Unha tarde estupenda, cas bandas de Matamá, ca que está soando agora que é a de O Rosal, e faltan vostedes. Sí, hombre, tanto Matamá como Rosal son bandas de primeira. Nós xa somos de segunda, pero bueno, estamos mellorando, Mellorando cada día moito, ademais. Sí, sí, estamos mellorando. Están dando máis chavales, a ver, hai bo ambiente, que o que máis me gusta a mí é que hai bo ambiente. É o fermoso das bandas de música, a laboura de escola de música que fan, non? Eso sí, nosotros tamén temos unha escola, incluso aprobada pola Xunta de Galicia, en fin, aunque non se poden dar títulos, pero, bueno, hai un control, hai un respeto. E con moitos rapaces, nenos e nenas que están... Sí, sí, hostia, moitos, moitos, sí, señor. Chavales que entran ali, o sea, a partir dos 4 anos, bueno, tamén hai maiores, que entran despois de que se jubilan. Eso non quero olvidarme deles. Que tamén é importante, non hai idea de para isto da música, non? Non, hombre, claro que é importante, como máis importante. Se xente que se deja traballar e gusta a música, e hai un par deles que levan a música e non perden un día, como un rapaz de 5 anos que vai á escola todos os días. E que a ilusión non ten idade. Non, a ilusión non ten idade, nin límites. Cada un ten a que pode e a que quere. En calqueira caso, deixamos de que disfrute do concerto, cando actúen os de vostedes, a nin lle digo, claro. Hombre, por supuesto que estaremos moi contentos de escoitar.